Realizada a liquidación do exercicio de 2022, o Concello de Boiro someterá a aprobación a proposta orzamentaria para o presente ano. Ascende a 15.661.000 euros, o que supón un incremento de máis do 7% con respecto ao pasado exercicio. Un dos apartados que máis sobe é o de gasto corrente, co obxectivo de adaptar os orzamentos á realidade económica do Concello, para facer fronte ao incremento dos custos da enerxía eléctrica e do combustible, así como a suba salarial. Vai nos permitir a aprobación deste orzamento tamén cumplir cos traballadores municipales en cuanto á subida do seu salario, porque desde o último orzamento aprobado, que é do ano 21, ata este que vamos a actualizar agora, se é que sale adiante o próximo xoves, que é o que esperamos, hai unha subida en cuanto a salarios dos traballadores municipales de máis de 300.000 euros, que tamén ten que ter encaixe no novo orzamento e tamén o temos que aprobar para adaptar esa subida salarial. Figuran neste orzamento investimentos destacados como o proxecto de urbanización na contorna do lavadoiro de Comoxo, así como as diferentes subvencións nominativas, entre as que destaca unha especial para o acondicionamento das instalacións do Club Náutico de Barraña. É unha nominativa especial para o acondicionamento da parcela que ten este club nas instalacións de Peralto, ali en Escarabote, vale? Isto é unha nominativa que tamén vai incluída en este orzamento. E, por último, a aprobación do orzamento vai a permitir tamén levar a cabo algunha inversión das cales a máis importante pois é a urbanización do lavadeiro de Comoxo por un importe de máis de 320.000 euros. Ademais dos orzamentos, o Executivo proporá tamén a aprobación dunha partida de algo máis de 2 millóns de euros para o pago de facturas pendentes con cargo remanente de tesourería. Cando nós chegamos ao goberno, tuvemos que pedir un crédito para o pago de facturas do capítulo 2 que deixou sen pagar o anterior goberno e nós non vamos a pedir un crédito, senón que vamos a facer é pagar esas facturas que quedaron, como me dicía o teniente alcalde, do ano 22 con cargo remanente, que dicir, co aforro que tuvemos no ano 2022, non? Bueno, polo que con todos os problemas económicos que tivemos a nivel global, estamos moi satisfeitos do resultado económico, como non podía ser desta legislatura, non? De saír adiante a proposta, o Goberno boirense chegaría ao final da presente legislatura coas contas ao día e cunha importante redución da débeda que pasou dos 5,5 millóns aos 4 millóns.